Bueno, o produto do mar parece que lle fai falta aí un pequeniño impulso, pero desde logo que non se desploma é o consumo dos ovos, a mí moito me gustan, Adri. Fritidiños ca puntilla, revoltos, cocidos... Pura saúde, pura saúde, a min encántanme. Eu son de fritidos. Sí, fritidos para mollar o pan na yema. Para facer aí sopiñas das boas. Home, xa eres dos meus, sabemos perfectamente o que é bo. Pero é que parece ser que Galicia inteira, o mundo inteiro, atreveríame a decir, que está con nós. Porque lonxe de descender, Yaiza, o consumo de ovos sube e dá gusto velo. Ti, por exemplo, cantos comes ao día? Ou á semana, non sei se comes diarios. Eu ainda papo ben deles e, por sorte, sempre son da casa, así que son das afortunadas. Mellor que mellor. Home, é como a min vese que moita outra xente, porque mirade para aquí, o consumo do ovo subiu un 17% con respecto do ano 2019. É lonxe do que pode parecer, porque claro, son salgados e pensamos que igual se levan máis nas comidas e nas ceas, pero aumentan moito tamén nos almorzos. Cantas veces imos almorzar fora e que se torradas con revolto, os ovos pochadiños, as tortillas francesas, así. A mí gustanme moito, así prestan que dá gusto para empezar o día con enerxía. Os poché, que están moi de moda tamén. Así de primeira comidiña do día, anda se prestan. Non é que só nos gusten a nós, é que nun de cada 6 almorzos xa están presentes, así que o ovo está de moda, se ve. Os datos son os datos, os datos non hai cousa que rebatir. E chega o momento, María Yaiza, de abrir un melón importante que nos interesa a moitos e a moitas. Comer ovos a diario sí ou comer ovos a diario non? Yaiza, por favor, sácanos de dúbidas. Hoxe abrimos o melón e cascámoslo o ovo. Totalmente. O ovo sempre tivo aí unha fama reguleira. Hai uns anos escoitábase moito iso de que favorecían o que chamamos o colesterol malo. Pero nada disto, porque esta é unha falsa crenza. Como todo, hai que consumilos con moderación, pero podemos incluílo na nosa dieta a diario sen problema ningún. Ademais, son moi ricos en proteínas e en graxas saudables, así que xa sabedes, o ovo un superalimento para incluir habitualmente na nosa dieta. Pois xa estaría, e nós porque imos desconfiar destes datos, xa o sabíamos. Eu estou facendo xenial, porque polo menos 2 oviños caenme o día, digo claramente, a min gustanme un montón os huevos, así que vou non seguir comendo, parece que estou facendo ben, pero é que deste debate atendede porque abrimos outro eterno debate, poderíamos decir, en torno aos ovos mellores, os que compramos ou os da casa. Eu, desde logo, personalmente non teño dúbidas, porque os da miña abuela van a misa, como se adoita dicir. Pero os que non tedes galiñas, os que non tedes acceso, esa sorte, non, de acceder aos ovos da casa, non vos preocupedes, porque sí, pódense mercar. Sempre houbo dúbidas, verdade, con respecto á súa comercialización, pero Alba, efectivamente, confirmamos que se poden mercar, iso sí, con matices, non? Pois, efectivamente, non fai falta que deixemos de comer oviños da casa se non temos galiñas. Podemos mercalos, pero, ollo, non nos supermercados, senón en feiras ou mismamente aos produtores directamente. Pero fixadevos neste ovo. Estes ovos que vos digo que poderíamos mercar da casa son estes, que como estes, se vedes, non teñen ningún código. Por que? Pois precisamente porque son oviños de avicultura artesanal. E temos de feito por aquí a Carlos. Carlos, boas tardes. Boa tarde, que tal? Que estás alimentando aquí a todas as túas galiñas, que son as poñedoras deste manxar que temos aquí en Galicia, Sí, aquí estamos como todos os días, dándolles de comer. Xa teñen ganas de recollerse para ir a dormir. Hai chuvia que ameaza por aí no ceo. Eu o que me estou fixando é que se vemos as galiñas, vemos o galiñeiro, vemos os ovos, a alimentación. A min paréceme un galiñeiro normal e corrente que podemos ter na casa, pero hai diferenzas, porque estes podense vender. Sí, isto é un galiñeiro como toda a vida. A diferencia que é a apicultura artesanal, entón nós temos un control sanitario, estamos registrados no registro de galiñas, podemos ter un número moi limitado, pero temos ese registro sanitario con tema de salmonela e todo isto. Temos aí esa seguridade, non? Que uns ovos da casa sen ese control non terían. Non, claro, a ver, ao final un ovo da casa sempre pode ter algún tipo de problema, non? E nós cada 6 meses, xa che digo, veñen os veterinarios, poñen as calzas, camiñan polo galiñeiro e vai a examinar dinos se ten salmonela ou non. Se a tuvera, por exemplo, matarían a todas as galiñas. Entón é un control moi exhaustivo. Sí, bueno, fai falta que os ovos non son unha broma, aínda que son un manxar. Vos tamén tedes limitación de exemplares, non tal é como teñen os de autoconsumo, por exemplo. Sí, bueno, no seu día eran 50 con galo, 50 galiñas sin galo
e 400 polos o ano, e toda a recría necesaria para manter eso. Pero bueno, a día de hoxe, como xa entrou outra lei de benestar animal, a cousa anda por aí parecida, pero andanos para arriba, para baixo, un lado para outro, hai que adaptarse a eso. Hai que dicir que as galiñas, por culpa da cámara, están nerviosas, non se achegan a nós. A idea era botarlles de comer. Contanos igualmente que lle das de comer, porque isto é moi importante a hora de ter isto que sea bo e rico. Aquí, basicamente, o que comen é millo escartado, comen trigo, comen cebada, comen unha mezcla de cereais, como lle dou ás aboas toda a vida na casa, vamos, o de sempre, comen o de sempre. Isto no sabor nota, senón, isto non é o do supermercado. Eso é básico, non? O supermercado, ao final, están comendo un penso que está pensado directamente para que poñan ovos. Entonces non lle dá todos os nutrientes que lle dá este tipo de alimentación. E ademais, hai que ter en conta que aquí están coidadiñas, vedes que teñen todo o seu terreo, pero aquí teñen o chalé, que vos lo queremos ensinar. Si elas agora xa están para dormir, non? Elas xa chegou esa hora na que van para a cama e xa vedes que están todas colocadiñas. Se vos fixades, seguramente o macho estará nunha zona privilexiada, rodeado das súas galiñas, e aí está disfrutando do día. Importante falar da luz, de que elas van a súa oriña para a cama, que parece unha tontería, pero isto é moi importante. Si, elas no momento que a luz baixa, elas recóllense, non? Que isto non é industrial, non pasa. Claro, esa é unha das grandes diferencias, non? Por iso din que nós temos menos ovos ou os ovos máis caros. Por qué? Porque simplemente na avicultura industrial teñen ciclos de luz moi largos, moi largos. Durante un ano prácticamente non teñen oscuridade e estas galiñas poñen 300 e algo de ovos ao ano. E saen como saen. Claro, e as demais non. As demais, nós aquí na artesanal, o que temos son unhas galiñas que viven como viviron sempre. Sabemos que na primavera e no verán poñen moitos ovos e despois... E mentras hai lista de espera. Sí, é un problema que temos, non? Como poñen pouco, os pedidos van vindo e a xente ten que esperar. Rapidamente, canto nos costa unha dúcia destes ovos da casa? A día de hoxe estamos vendendo a 5 euros. Non están mal, A calidade do viño da casa, que non fai falta que teñades galiñas, que tamén as podes ter, Pero, se non o dan feito, a veces somos cómodos. Vos cantos ovos consumides na semana normalmente? Mucho. Una dúcia, de una para abajo, más de una dúcia por semana no. Media dúcia, máis ou menos. Una docena y media. Tanto no, unos 8, 9, así por ahí, sí. Dirías que consumides ovos todos os días? Non, todos os días non. Cantos días a semana dirías que consumes ovos? Pues uno, como mucho. ¿Solamente un? Una tortilla a la semana o huevos calvados. Yo me los huevos mejor que la carne. Hombre, normal, como se puede hacer una ensaladilla, una tortilla, huevos rellenos. Dirían que aumentaron o seu consumo nos últimos anos? Sí, porque para los hijos, prepararles las tortillas, para las cenas. Agora estamos a mudar máis eu, cando tiñamos os fillos, consumíamos máis ovos. Máis ou menos, nós máis ou menos consumimos igual. E a que hora os consumen máis? Normalmente, pois, a mediodía ou a cena, depende. Porque din que aumentou moito o consumo de ovos polas mañás. No, nosotros en el almuerzo nada. Nosotros somos desayunos de tostadas y cosas así. A mediodía, coa tortilla. O almorzo non, O almorzo non é o meu plano e unha tortilla francesa ou eso. O almorzo non. Nós os tomamos máis ben o xantar. Nós somos moito dunha tortilla francesa á noite. Pero a partir de las 12, a lo mejor sí que hago, de pincho de tortilla, lo hago yo en casa. E onde os mercan vostedes? En supermercados, a persoas de... En supermercado. No mercado ou no produtor directamente. É dicir, igual tamén lle merca unha persoa... Sí, que os provebos venden na praza. Son caseros. Miña nai ten unha casa na aldea. E nota a diferenza na calidade? Hombre, claro, sigue al color simplemente, sí. Compro siempre lo que sea que también te tienen los huevos eso, que son naturales, o sea, que dice. Intento que sea el huevo ecológico, aunque ahora se puso un precio. E notaron moito a suba no prezo dos ovos? Sí, notouse, sí. Sí, subir eso foi unha barbaridade. Eso, non sei, duplicouse ou triplicouse, xa sei decir. Eu coido que debeuse duplicar polo menos.